Ben, continuamos en directo no Land Rover Tonight Show. 11 menos cuarto da noite. Non se movan de aí, vamos agora xa. Ahora si, isto xa non é isto en serio. Vamos xa cos gorrillas dentro de nada. De uns minutiños estarán con nosos gorrillas. Pero antes, falando de Cortegada de Baños, quero saudar ao outro lado do teléfono. Hola, boas noites, Paqui. Boas noites, Paqui. Moi mal te portaxe, Roberto. Hola, Roberto. Hola, Roberto. Qué malos son, ¿eh? ¿Qué tal, cariño? ¿Cómo estás? Portáchese moi mal, ¿eh? Oxe ou outro día? Oxe, portáchese moi mal oxe. Oxe, porque estuve... Chamácheme borracha, gorda... No, é verdade, no. Non me dera cuenta, pero é verdade. Non te darás conta, deches de conta. Paqui, estuve vendo o programa, non? Polo que vexo. Sí, estuve vendo o programa, ves que sí. Contaba ya a xente eu que eu chameito venres, non? Chamácheme. E quedamos que viñas hoxe aquí a Land Rover. Pero non puden ir. Pero non puden ir por unha causa de forza maior, verdad? Forza maior, pois sí. Estás ahora mismo onde estás? Paqui. Sí. Digo que non podes vir porque non estás na casa ahora, non? Non estou na casa, non. Vale. Estou en Vigo. Estás en Vigo porque tens que cuidar dun familiar no hospital, non? Me dixeron. Sí, pero bueno, é mellor non falar deso, non? Moi ben. Pobre. Pero nos agradecemos, che, eu falei contigo vermes, efectivamente, ibas vir hoxe ao programa, pero bueno, pasou eso. Sí. Esperemos que, bueno, que as cousas vayan ben. Sí. Esperemos que as cousas vayan ben, pasámoslo moi ben contigo, rímonos contigo, pero tamén digo che a verdad, collemos che cariño. Sei que estás pasando unha situación nada agradable e aínda así quixeche entrar por teléfono para saludarnos. Para ti, Paqui, este aplauso da xente. Moitas gracias. Moitas gracias. Pero bueno, espero que podas vir, non? Algún día, cando as cousas ten mellor, non? Algún día estarei aí. Tú prometes, verdad? Seguro, sí. Oye, están moi cabreados, de verdad, en Cortegada de Baños por non saber onde estaba, sí. Pero tú sabes onde está, que sí. É que eu creo que hasta conozco ao alcalde, mira tú. Seguro. De verdad, Pode ser. Tú tes unha farmacia, non? É que do traballo non me gusta falar. Pero tes unha farmacia? Teño, sí. Como se chama a farmacia? Chámase A Capilla. Farmacia A Capilla. Moi buenos medicamentos. Pero sabes que non se pode facer publicidade. Vamos, xa fixemos, ahora que me Eu quero facer de Cortegada. De Cortegada, un pueblo moi bonito, un grandísimo e precioso balneario. Mira, pero toda a zona, En general, sí, non é... En general. Por eso eu non quero dicir cousas concretas, non? Claro, esa zona... Oiche, sabes que vou facer? Vou ir eu a Cortegada. A ver se é verdad. Vou ir eu. Pois veña, cando ves? Non me tirarán pedras, non? Non, que a xente vete toda, o sea que... A semana que ven, a ver se pode ir, chega unha semana que ven a Cortegada. A semana que ven? Se podo, se non outra. Pero en outubro marcho, cando... A ver... Pero tú marches a donde? Eu voume a León en outubro. Pero e que vas a facer a León? Bueno, é moi largo, a historia é complicada. En outubro marches a León, que días marchas? Pois o mes inteiro. Todo o mes de outubro vas a León? Sí. Pois entón teño que ir antes. Vou ir o día 29, xoves 29. Xoves 29? Xoves 29 vou a Cortegada. Caiche ben? A mí se eu vou estar no mesmo sitio. E paseamos os dous polo pueblo, con dos cojones, Quedamos en eso ou non? Bueno, pois a ver. Vémonos en Cortegada, 29, Encantada. Un bico, Paqui. Veña, guapa. Veña, Ai, que xente maravillosa con sentido de humor, de verdade que ela non quixo dir, pero está no hospital cuidando dun familiar e non puido vir e aínda así quixo entrar con nos. Dá gusto ou non dá gusto? A verdade que sí, que dá gusto a xente toda. Vamos xogar a Quen ve sendo?
Hoxe participa a grandísima escritora e presentadora da Televisión de Galicia, María Solar. Hola, guapa. Benvida de novo. Todo teu. Bueno, que tal, María? Mira, tes Como che foi nas mañás de Marilu? Que tal? Pasache ben? ti Tueche un nerviosa? aire o presidente afgano que non te lambres. Eu afgano, outra cousa me saberei, pero eu afgano. Dicía antes, escritora, vos sabedes que lestes o libro de María Solar? Aí... De verdad. Tourile, Ti sabes os que ten máis discos que os Rolling Mira, Stones. antes de nada, vamos xogar contigo, sabes como vai isto, non? Sí. Vai entrar agora unha señora, Ajá. nos vamos dicir tres cousas, Touriñán unha, Eva outra e eu outra, e tens que adivinar cal é verdade e cal é mentira. Vale. Vale, vai entrar aquí unha señora, normalmente as señoras que entran veñen moi mal encaradas. ¿Ah, sí? Sí. Non sabe por qué, pero veñen mal encaradas. O mellor veñen de Pero Afganistán digo tamén. tontería, non, é verdade, veñen mal encaradas, séntense aquí e non pode falar. Tens que Vale. adivinar quen é a señora. As horas roubadas. As horas roubadas. Ese é o libro, esa é a grandísima novela desta señora. As horas roubadas. A verdad que, como é unha cara tan coñecida da Televisión de Galicia, moitísima xente te coñece de presentadora, pero non sabe que leva anos e anos escribindo sobre todo literatura juvenil. Sí, infantil, que Tourileme, verdad? Touri ve ali maiores de 8 anos, comprende que tamén maiores de 8 é, ou non Eu é? levo de Caipanenos, que ten Claro. máis dibujos. Este, por exemplo, pues, Pero ten máis collas con dibujos. esta é unha novela que vale para... Este é o primeiro de adultos que escribo. Adultos, esta novela Sí. última que escribí che de adultos. Esta é a primeira de As horas adultos. roubadas que está en castelán tamén, que se está vendendo moi ben, as horas roubadas. E que incluso creo que isto va a recomendar para os nenos nos colexios, sí. A ver, a versión en galego vai entrar recomendada para o bacharelato, non? Entón, é unha historia que transcurre no ano 79, no que as mulleres son protagonistas, entón dalle pé para aprender moitas cousas, non? A partir de que edad poden ler isto? Eu creo que bacharelato, segundo, primeiro, por aí vai ben. Mira que a juventud ahora non é moi espabilada, Verdad que non? Pero veñen lendo atrás os libros meus, sabes? Entón xa bueno, veñen claro. espabiladísimos. E despois está o de Las horas robadas, de Grijalbo, que bueno, pues este de librería, que son iguais, pero este non vai entrar na edición escolar, non? Vais traducir ao polaco. Que eu O sei polaco por estou desexando que me toque revisar a traducción. Te imaginas do que pode ser? qué. Recomendo, de verdade, As horas roubadas, de María Solar. Vamos a xogar con Vamos María a Solar. xogar. Deixamos aí o libro. Caemos o micro. Preparada? Veña. Eu, despois do que me fixeches facer de Afganistán, xa, en fin, que pode pasar, non? Isto vai ser peor. Estás preparada? Sí. Veña. Veña, que entre, señora. Dixen verdad ou non dixen verdad? Ben seria. Entran asustadas. Normal, entran Ben nun plato. moi seria, impón moi. Sempre veñen serias. Non sei. Non sei. Porque lle mandan, que non che caen mal por eso, sabes? A verdade é que sempre lle dicimos, vostede entra aí, póñase seria, non diga nada e non dé pistas. Estás preparada? Veña. A mí tamén me dixeron, non lle des bicos porque cando veñen serias, sabes? Non, veñen serias e pode charrear un Claro. un bombazo, Sí. Estás preparado? Venga, vamos a xogar a Quen ve sendo? Esta señora ven sendo Clara. Dixeronche 20 veces. Levanto o cartel para arriba para que se vexa. Dixeronche 20 veces. E non lo levanto. Aquí, a la altura del A la micrófono. altura del pecho. Del pecho o del micrófono tampoco. Perdona, Eva. Sempre nos metemos con ela, miña pobre. Vamos a ver. Ven Ahora sendo... encima ven co abrigo, ahora vais a empezar a sudar. Pero ibas marchar ou algo para que puñecho o abrigo. Quero dicir, ibas marchar do... Pois Tú porque pensabas, porque viña de negro e non pejaba contigo, dixéronme. Pero ves alguén con chaqueta. tú. Joder, macho. Dalle. Chámase Clara. No, que se pone nerviosa de verdad. Sí, Aquí vacilas, sí. pero... Sí. La verdad que non lle gusta nada, sabes? Son os nervios. Os nervios. Estades me poñendo a mi nerviosa, Clara. Eu tamén me poño A ver, nervioso. esta señora ven sendo Clara é a número 13 de 13 irmáns. A número 3. Ño. Sí, nucha, que la mucha que... Eso é, non? Ela é a 13. Que seña a 13 de 13 irmás, quer dicir que é máis pequena.
É a máis pequena. A máis pequena de 13. Ah, no, ou hai máis, ou mellor, de 13. Ah, no, hai Son 13 irmáns. Ah, son 13 irmáns. Ela é a número 13. Ela é a número Vale. 13. Eso é o que di Eva, vale? Clara, o número 13 Clara, de 13 irmáns. 13 de 13 Vale. irmáns. E non ten que ver coa casa da Conexa. No. No. Ni fagas caso. Vou eu. Veña. Vou eu, María, atención. Esta señora ven sendo Clara e Gafe. É No, gafe. as cousas hai que dicilas como son. Sí, Esta señora é Clara e ela ten asumido perfectamente que é Gafe. sí. Non sei. Subeu un día a un barco para cruzar o Atlántico. O Atlántico, sí. E ese barco hundeuse. Ah, sí. Sí. O Titanic. Pero non queda a cousa aí. Esta señora, e créeme que che digo, iba de pasaxeira no Costa Concordia. Sí, oiga. Aquel famoso das pedras. E eu tamén. Puxerme un bigote e... Esta señora é Gafe. É gafe. Hundeu 2 barcos. Pero non sería el home. Ti tamén. Bueno, ela iba no famoso Costa Concordia que se tirou o capitán, aquel que se tirou o capitán Esquetino, que foi o primeiro que se tirou. Que Iba ca moza, que despois se soubo que iba ca moza. sí, que dixo que caera. É o mismo que fixo os quechos. Era así un estilo deste. Sí, Vale, Clara é Gafe e viaxaba no Costa Concordia. Vale. Touriñán. Esta señora ven sendo Clara, é verdad que é Clara, é a miña sogra. Bueno, é unha señora que é sogra dun tipo super guapo, super simpático. Despois ela, pois, a verdad que é unha señora... É moi nova a tua sogra, non? Sí, bastante nova, sí, a verdad que sí. Que anos? Xa foi máis do que é, pero está como de que lle podíamos botar 40, non sei. Hai unha foto. Hai unha foto que lle puxeron A foto da boda? a foto da miña boda, puxeron a cara a todos menos a min. A ver se adiviñades cal son eu. Se é unha foto real da miña boda. Sei que é tua sogra. A miña sogra pode ser unha dos 4 que hai aos lados. María. Atende aí, mira, recapítuloche. A ver. Eva di que é a número 13 de 13 irmáns. Eu digoche que é Gafe. E viaxaba no Costa Concordia cando se afundeu o barco. Touriñán di que é a súa sogra. Atención, María e toda a xente na casa. Destas 3, só unha é mentira. Só unha é mentira. Cuidado, que cambia a cousa. Hoxe cambiades. Só unha é mentira. As outras 2 son verdade. Dúas son verdade. 2 son verdade e unha é mentira. E a partir de agora toda a xente da casa, a través de Twitter, podedes votar. Podedes entrar no Twitter de Land Rover e aí veredes as 3 opcións. Eva, Roberto ou Touriñán e podedes votar en Twitter. Entre todos intentaremos darvos... Estades aquí, podes sacar os teléfonos e votar en Twitter tamén. Votar en Twitter, que é o que vos parece. Quen di cal é mentira. Cal é mentira. Ojo, que cambia a cousa hoxe. A ver. Cal é mentira das 3? Eu non sei se é gafe, pero seria é un cacho, porque nin pa atrás ela non fai... É como de cera, non? Está aí absolutamente... Hai 2 que son verdade. Hai 2 que son verdade. 2, aunque non parezca, A Aunque ver, non parece. imos por partes. A ver, Podes preguntar algo. a menor de 13 irmáns, Sí. non? Entón, os pais vívenlle. Ai, tanto, non sei. A nós tampouco nos dan toda a información. Non sei se vive. Non lle E viven, cantos non lle anos, viven. cantos Non lle anos, dicen, cantos non lle anos se viven. levan? Pero podemos preguntar, Podes preguntar? Clara, que se chama Clara, sí que Clara sí, Clara sei, non. Clara, seus pais viven, teus pais viven? Non me acordo. Non se acorda. Non se acorda. Vaya. No, ahora, isto podesme contestar ahora, porque, sabes que pasa? Que a elas dicen, non digas nada. digas nada. Claro, non digas Non des Clara, ningún isto podesme contestar de verdad. Teus pais viven? Non No. viven, moi ben. Non Vale. viven, Non bueno. sei a que viña esa pregunta, pero bueno, tú Bueno, preguntas. porque, a Vale. ver, tú non sei de tercer máis... Vale, polo tema da edad, que era seña Claro, a número claro, 13 de... claro, Vale, bueno, por tenían aí que unha ser volta. moi maiores os pais. Claro. Agora, o de ser gafe. Sí, sí. Ela ten asumido que é gafe. Claro, o de ser gafe pode ir acompañado de ter de xenro a Touriñán. Pode ser. Sí, xa ter mala sorte, sí. Claro. Ter mala sorte.
imagina... A filla, nese caso que tuvo a sorte foi a filla. A ver, imagina a escena, non? Que chegas a casa... É verdad, andarlle papando a filla a alguén, a verdad que non me de... Vouche axudar, María, vouche axudar. Vas Touriñán, presentalo ao mozo e traes a Mucha e a Nucha. mira, vouche axudar. Touriñán, como conociche tú a sogra? Como a conocí? Como a conociche? Nunha actuación. Nunha actuación... De aí ven tamén o das 13 fillas da Conexa realmente. É por ela, pero... Sabe o ela e vos non sabíades. Entón, pois... Conociche nunha actuación? Sí, é verdade. Conocín primeiro a miña sogra que a... Que a tua muller. Que a miña muller. Ela era máis fan. Despois fixen que a filla fora máis fan que a mí. Pois sabes que me está parecendo... Non vos pareceu que se poñía un pouco serio? Estou sudando, Non? Tú cal pensas que é mentira das tres? Non, me pareceume que se poñía un pouco serio, Touriñán, a vos non? A ver, axudades, sí? Ti di, María, di unha que vexas que claramente é verdad. Unha Que que digas tú, verdad? esta é verdad seguro. Que verdad, seguro. A ver, 3 irmáns, a pequena. Gafe... Gafe no Costa Concordia, eh? Gafe non debe ser. A mí non me pasou E nada. outro barco onde foi? Non? Outro foi un que cruzaba a América, non sei que barco era, pero outro barco un deuse tamén. Si un bonitero, de Burela ou algo. María, Ela ten familia ali. Difícil, a ver, eu creo... Jo, estou por pensar que é a sogra, de verdad. que é mentira o da sogra. Non, que é certo. Ah, pero certo son dúas. Xa, estou discurrindo, home, Ya, me xa. impresionas aí. A ver, non é a menor de 13 irmáns. Ti crees que esa é mentira? Sí. E que as outras dúas son verdad? Sí. Que a sogra de Que a Touriñán sogra e Gafe é iba no Iba no Costa Costa Concordia. Concordia. Eso sería buenísimo. Eso sería buenísimo. A ver, No, espera, ela o que no, quere é ter cambio, ela o que cambio. quere é ter unha trama para un libro novo, creo. Ah, espera. Claro. Unha nova historia. Cambio. Todo cambiar. Antes de que cambies, vouche A ver. axudar, vamos poñer como van as votacións en Twitter, a ver ver. que porcentaxes que A ver, pensa a axuda, xente, cal é o sentir da xente, que dice aí a xente? Vai moi igualado, non? Como é que eu non vexo desde aquí, dime? Eu tampouco. 25, 39 e 35. A maioría da xente pensa que a mentira é a miña. É a túa. A ver. miña chega lle ben tamén, eh? A maioría da xente de Twitter pensa que a mentira é miña. Pois eu non fago tan mal ao final, Sí, pero, a ver, tamén se é moi gafe, pois igual, eu estaría xa mirando pos focos, non? Que esas cousas... Eu cambio, podo cambiar. Sí. Creo que mintes ti, Roberto. Sí. É mentira. Ah, vale, crees que a mentira é miña, entonces que Clara é a máis pequena de 13 irmáns e a sogra de Touriñán. Sí, é que era a primeira fan e despois presentoulle a filla. O público pensa que é a certa, María? Non? Podo cambiar? A miña non vais, podes cambiar se queres. Clara vai ser Clara, eh? Clara, Ai. É que non axudades ben, A ver, que pensades? Sí. Logo é a sogra, non? A ver, é Claro, verdade, A claro. cara de Touriñán é de que está a súa sogra no Sí, plató. sí. Eso Sí. é verdade. Esa é certa, Eso é verdade, sí. Costa Concordia... Na, veña, mintes ti, Roberto, mintes ti. A mentira digo eu, Sí, non? sí. Vale. Entón, terían que ser verdad as dúas, a de Eva É a de... e a de Touriñán. Eva. Sí. Esta señora é a... Vou preguntar a ela directamente, non? Acabo antes, non? Señora Clara, contésteme agora, parece un hipnotizador. Contésteme agora a verdade agora. É vostede a menor de 13 irmáns? A 13 de 13 irmáns? Soy la menor. A 13 de 13 irmáns. Vas ben, Aí, vou ben. vas ben. E son eses, Clara. Ai. E tú és a número 13 de Yo soy 13. la que está con el abriguito blanco y la moñita aquí. 2, 3, 4, 5, 6, Sí, 7, sí, 8, 9, 13. 10, 11, 12, 13. Sí, eso fue antes de irnos para América. Todo el grupo. Nos fuimos para América. Todos juntos. No, todos juntos no. Primero se fue una, después 4 y después todos. Vale, vas ben, María. Esa é verdad. Ben. Vou ben. Ahora, María di que digo a mentira eu, co cal ten que ser a sogra de Sí. Touriñán. É a sogra, seguro. Sí. De onde és, Clara? De onde eres? Yo
De aquí, de Galicia. De Galicia, de Puente Ceso. De Puente Ceso. Ponte Ceso, claro. Ten acento, verdad? Ten acento de Ponteceso, pero do mismo centro. Non te fíes porque os de Afganistán últimamente tamén confunden moito, A verdad que sí. Dixa que... Pois entón, vamos a preguntar a Clara. Clara. Este señor que está aquí... Vaite ali, séntate ali con ela. Tampouco é que nos debemos a la... Vaite ali, séntate ali. Séntate aquí con ela. Que malo pasache, Dios mío. Hoxe A ver, quixesterme sudar. hoxe chegou, che. Clara, a ver, veña. Este señor é o teu xenro? Me gustaría. No! Non tes unha filla para él, Clara? Ya están ocupadas, pero me encantaría. Eso quere dicir que a mentira era de Touriñán. A miña é verdade. Ah, sí. Contanos, por favor, Clara, como foi eso do Costa Concordia? Que pasou? Pues fue... Ibas no barco? Iba en el barco, estábamos en plena cena, era el día 13, estábamos comentando... El día 13, non? El día 13, sí. Unha 13, a irmá 13 de 13 irmáns? Sí, sí, el 13. Estábamos comentando el naufragio del Titanic. Home, típico que falan Claro. nun crucero. Típico que falan nun crucero, claro. De que vas a falar? Perdona. Y entonces estábamos cenando con Charlie y todo y ¡pum! Empezaron a caerse todas las cosas. Y nos quedamos todos así. ¿Qué pasa? Bueno, nada. Se paró, volvimos a retomar la conversación. Y yo, no pasa nada, no preocuparos, que yo soy la número 13 y no va a pasar nada. Tengo la seguridad de que no va a pasar nada. Al rato, ¡pum!, me empezó a caer todo, los camareros... Y ya la gente empezó a desbandarse de un lado para otro, a correr. Entonces yo, claro, nos fuimos para afuera. Y decían, se ruega a los señores pasajeros que se mantengan tranquilos, que está todo solucionado. Eso xa o dixo o capitán por Bluetooth que xa estaba en terra, non? Y yo le dije a mi amiga, Que fuerte. oye, le dije a mi amiga, oye, pues mira, que si no pasa nada, vamos a comer el postre, que yo todavía no lo comí. Y yo no me pierdo el postre. Y íbamos a la cocina y el camarero, cucina cerrada. Y después ya cuando fue que empezó todo el... E tú, bueno, por sorte libráchete, pero fuche noutro barco que despois ese barco hundeuse tamén. Sí, cuando nos fuimos para América. Para América, no barco que foi para Sí, América, se hundió, hundeuse está tamén. ya en el Río de la Plata, hundido. Agora vai marchar en autobús ou algo para non collelo tamén? No, mira, las cosas son como se dan. Oye, a lo mejor en el baño te pasa... Pero usted ten asumido que más o menos hai algo de gafe aí. Nada, para nada. Oye, Bueno, pero estoy aquí, si no... Se queres marcharte pronto, non tens por que estar aquí tampouco. Non tens por que estar aquí todo o tempo. Ai, María. Claro, tiña lógico. Era máis fácil Claro. Touriñán, O que dixeche ti era toda a lógica, que fora mentira a miña, Claro. pero non. Clara, moitas gracias por vir, de verdad. Para mí fue un placer. Polo sentido do humor. Me encanta porque os veo y me hacéis reír muchísimo. Por la espontaneidad que tenéis de... de... Si me subo un día a un barco y a vexo, pues doy un... Pues no, al contrario, acércate, porque ya ves que no pasó. Que no, a mí no me pasó Un aplauso, nada. moitas gracias, Clara. Aplauso para María Salar tamén, gracias.